que che parece, Espiños, e marchamos de festa, unha das grandes festas do inverno, que é o San Brais. Celébrase o grande en moitos puntos de Galicia, hai de todo, romería, furanchada, hai bailes, hai música e tamén hai cocido, eso sí, todo isto que vos estou contando despois de pedirlle o santiño. San Brais, o santo da Gorxa. E hoxe vimos ali, moita xente pasándolle panos e bufandas á Gorxa do San Brais. E, sen dúbida ninguna, o exvoto da Gorxa foi o máis vendido, pero había exvotos de todas as partes do corpo. Por haber, ata había, atención, cowboys cantándolle ao santo. Hoxe na Hora Galega, a festa do San Brais. Acción! Acción! Unha cabeza, unha cabeza para que San Blas me conserve o sentido. Vin ahora da iglesia, ya está bendecida. E ahora vou na procesión para cumplir con unha promesa e depois deixo ali a San Blas. Vamos a cantar ahora cando entren o himno a San Blas. Porque xa yo cantamos ao salir e ahora yo cantamos ao entrar. O San Brais que é moi bo para as dores de Gorxa, non? Sí, sí. Isto para as cantantes como a vos, non? Bueno, que nos axude. Hoy te pedimos con devoción, nos libres siempre con tu favor. Aplauso, aplauso, por favor. Un bico, aplauso, de verdade. Agora o que estamos vendo é as estampas e os panos que os pasas tipo la Gorxa, precisamente por iso, non? Porque despois a xente o que fai é, ao chegar a casa, pois pásase eles ou cando saen daqui, pois xa o pasan tamén pola Gorxa. E se traen unha bufanda, pois tamén soben pasar as súas bufandas. E agora, ao salir, volvo a poñela para que o San Blasiño me dea eso. Veño sempre, sí. Desde os 37 anos que levo. Esto é espectacular. Unha última, ti vexe pedir algo en concreto? Bueno, yo estoy operada de tiroides, entonces le traigo una garganta. Pídese por todo. Por todo en general. Por todo e por todos, pero primeiro por mí. Este é a Gorxa. Xusto. Mira por aí, Pernas, hai corpos de nenos, de nenos, temos os riñóns tamén, os riles. Estos son os riles. Exactamente. Mira por aí, Temos o corazón. Vos que vindes máis, polo santo ou polo viño? Polo viño, home. Este polo viño, eu polo santo. Os anos vindes con gorro distinto. Efectivamente. Distinto. Non sei quen escolleu o gorro deste ano, Bueno, eu sempre escollo eu sempre. Estuve mal da garganta xa fai anos. Sí? E agora estou nun grupo aquí de amigos que cantamos unha guitarra e tal e pasámoslo de maravilla. Esto es un aparato que mira cómo toca, mira. É a primeira vez que ves? Non é a primeira, pero a verdade é que despois de vir a primeira xa fíxenme para sempre.